obxetos como apeiros de oficios tradicionais, mobles ou moedas transportannos ao pasado do concello. Non se pode mencionar a historia de Camariñas sen poñer o aceno na impronta da nobreza rural. Os señores fixeron construir neste concello fermosos pazos, dos que aínda se conservan boas mostras na parroquia de Xaviña. O pazo de máis longa historia é o de Dor ou da Paxariña, construído no século XVI. Non se pode abandonar a parroquia de Xaviña sen facer un alto na súa igrexa parroquial. O templo de Santa María foi edificado a mediados do século XII e, a pesar das modificacións que sufriu con posterioridade na súa fachada e na planta, aínda conserva elementos románicos orixinais como os capiteis, con decoración vegetal e figurada. A tradición medieval e románica do concello ráchase co espectacular estilo barroco da igrexa de San Xurxo. Se algo chama a atención neste templo é o campanario, situado no exterior, pois a igrexa quedou encerrada polo cemiterio e non se escoitaba a chamada das campás. Que estas terras teñen historia demóstrano as pegadas romanas, pois o sendeiro que discorre pola beira do río é en realidade unha antiga calzada do século I, que máis tarde formaría parte do camiño real de Alfonso IX. No ano 1961, un náufrago sen barco chegou á costa galega. Enamorado da súa paisaxe, decidiu quedarse. Man, o alemán, viviu durante 40 anos na praia de Camelle, construindo ali o seu fogar e a súa obra. A peculiar paisaxe de pedra que conforma o Museo do Alemán conseguiu dar a coñecer este recuncho artístico da costa galega en todo o mundo. O Museo do Alemán é un referente, non, en arte en relación coa natureza. Aparte deso, é un exemplo, non, dun museo contemporáneo ao aire libre. Como singularidades destacar a integración que ten na paisaxe este museo, estas esculturas, ou estar feita con materiais que hai por aquí pola zona, como son os coídos, que son os que forman parte de todas as esculturas, que son, as gravas grandes, non, que hai aquí nas praias. E a relación tamén co que non é natureza, non? Porque moitas veces dentro destas pezas integranse outros plásticos ou redes. Había, por exemplo, aquí uns ferros, non? Que non é un material da natureza, pero el integraos dentro desto, non? Tamén un pouco resaltando ese punto de choque ecoloxista que ten Man. A praia de Camelle, hoxe orfa sen a figura de Man, conserva un legado que precisamente polo seu emprazamento ao aire libre e pola ausencia do autor presenta importantes dificultades de conservación. Os problemas principais son eso, a exposición aos factores ambientales, ademais aquí o mar de cara para lá do dique peta con forza, sobre todo en inverno. Aparte do abandono, non? Por non ter un proxecto, por non poder comenzar as tarefas de conservación, xa inevitablemente co tempo e cos factores ambientais vai caendo. Aínda que Man deixou unha importante herdanza destinada á conservación do seu museo, as tarefas de mantemento e rehabilitación seguen sen levarse a cabo e a labor da Fundación Man non é quen de evitar que esta singular mostra artística siga deteriorándose. Romarías e festas son prato de bo gusto para visitantes e veciños do concello de Camariñas. As celebracións comezan durante a Semana Santa, coa Romaría da Virxe do Monte o luns de Pascua. A festa en honor ao patrón de Camariñas, o San Xurxo, ten lugar o 23 e 24 de abril. O 16 de xullo celébranse as festas da Virxe do Carme, nas que despois dunha fermosa procesión marítima, os mariñeiros do concello realizan a vistosa danza dos arcos. Se por algo se caracteriza a costa de Camariñas é polos seus profundos contrastes. As terras do concello configuran unha península, onde a zona da ría, de augas calmas e areais tranquilos, convive cunha costa salvaxe de mar aberto, que gañou por méritos propios a súa zona de bravía. Aquí as ondas saltan alborotadas, batendo con furia contra os cantís, e o faro Vilán érguese sobre o seu pedestal pétreo para sinalar a perigosidade deste tramo de costa. Todo o territorio de Cabo Vilán é un referente debido á súa beleza e riqueza natural, polo que foi declarado lugar de interese comunitario e zona de especial protección das aves.
Nesta zona consérvanse construcións singulares como o Foxo dos Lobos, empregado dende o século XVI para dar caza a estes animais. Baixo a atenta mirada da gran duna do Monte Branco, o cemiterio dos ingleses garda en silencio os 175 corpos dos marines falecidos no naufraxio do buque escola británico Serpent. Entre estes perigosos acantilados aparecen pequenas calas e praias que todavía se conservan virxes. Aínda que algunhas non son aptas para o baño debido á bravura das súas augas, todas merecen unha visita para contemplar a súa beleza en estado puro. A praia de Trece recibe este nome polas 13 pequenas calas que a forman, constituindo un dos areais máis fermosos e solitarios dos que se pode disfrutar en Galicia. Vento e mar esculpiron nesta zona caprichosas formas nas rochas e na praia de Reira atópanse formacións tan singulares como a Pedra do Caudillo e a Pedra do Oso. Entre o Cabo Vilán e a vila de Camariñas atópase a ermida da Virxe do Monte. A sinxeleza arquitectónica desta pequena construción do século XVIII compénsase coa espectacularidade do seu emprazamento. A panorámica non podería ser máis completa, e dende este alto mesmo se divisa a veciña Muxía, asomada á inmensidade do Atlántico. A mediados do século XVII comenzaron a proxectarse nesta zona fortificacións para a defensa, e con esa misión naceu o Castelo do Soberano. Perdida a súa utilidade defensiva, na década dos 40 as súas pedras serían empregadas para a construción da dársena do porto.